ser la primera persona a la que le voy a pasar la palabra. Y además va a hacerlo en gallego. Y yo se lo agradezco mucho a Xavier. Creo que así hablará muy lentamente para que podamos poder comprender exactamente. Yo creo que en la inmensa mayoría de los casos va a comprender exactamente su intervención. Xavier Queipo es un gallego que vive en Bruselas. Lleva ya bastantes años en Bruselas. Tiene una obra literaria muy importante. Desde hace bastantes años ha traducido muchos libros. Tiene una intensa vida cultural, un gran compromiso con Galicia. Yo aquí no le voy a destacar aspectos de su personalidad. Es una persona que habla perfectamente inglés, francés, que vive en Bruselas. Y a pesar de eso, cuando ha decidido hablar con el mundo y comunicarse, pues cuando ha decidido tomar la pluma, pues lo hace en gallego. Y yo creo que esto es una afirmación maravillosa de que a mí me gusta mucho esos japoneses que al final marcaban, iba evolucionando la pintura y al final su pintura era casi un punto, ¿no? Y en ese punto, pues evidentemente se podía reflejar todo, porque al final no solamente es lo que uno expresa, sino también lo que los demás pueden interpretar. Y yo creo que a través de esa célula de universalidad que es Galicia y que es el gallego, Xavier puede hablar por el mundo. Y por lo tanto, nada mejor que él, para aquí desde Bruselas, desde lo que es hoy la capital política de Europa, nos puede decir cuál es la conexión entre la literatura gallega y Europa. Xavier, las palabras. Muchas gracias. Moitas grazas, Antolín, pola presentación. Moitas grazas que estades aquí. Eu traio unha presentación un pantallazo, unha presentación PowerPoint, pois por unha razón moi básica, e é que eu teño mala memoria, e entón seguramente si vos leera o que tiña preparado iba a ir perdendo o fío da conversa, e como tamén o perderei seguramente. Temos 15 minutos. Teño 15 minutos, perdón. O meu carto apelido é Castro. Castro, como sabedes, Fidel, é galego e acostuma a falar 6 horas. Eu podería, porque a veces nas reunións onde teño que facer de chairman, pois teño que facer moitas veces longas conversas para evitar os grandes silencios. Pero aquí non vai haber silencio. Aquí vou a tratar de pasarvos 4 ou 5 ideas que son ideas que eu teño sobre a literatura actual, sobre as linguas minoritarias, etc. Básicamente. Entón, pasamos á primeira diapositiva. A primeira diapositiva se titula unha cultura de síntese. Unha cultura de síntese. Cando se fala de cultura, moitas veces se fala nos términos ingleses highbrow and lowbrow, é dicir, alta cultura e baixa cultura, e se entende por alta cultura pois a ópera, a música clásica, a literatura española. Se entende por baixa cultura probablemente as literaturas chamadas periféricas, as linguas minoritarias, a música do rock and roll. Eu estou a favor dunha cultura de síntese e teño a percepción inversa. E é que non necesariamente a alta cultura son os bestsellers. Os bestsellers normalmente están en linguas sobre todo do ámbito anglosaxón, e non creo que moitos deles se podan considerar unha alta cultura. Temos, por exemplo, no noso país, no noso pequeno país en estado que fala a lingua do paraíso, chamada Galicia. En ese pequeno país temos unha diversidade inmensa no que se refire ao que son as diversas opcións en literatura. É dicir, nunca na nosa comunidade houbo unha variabilidade tan grande, unha biodiversidade tan grande como logo despois explicarei. Se cadra, que nos convertimos así nunha literatura para escritores, probablemente porque de logo falaremos do mercado e como este mercado condiciona a difusión de produtos de excelencia e promociona os produtos que non son necesariamente de excelencia. Nos consideramos como escritores galegos, eu aquí estou sentado como escritor galego,
os outros meus colegas están sentados como académicos que son nas súas distintas academias. Eu fun un profesor de ciencias, agora son un mandarín, é dicir, un funcionario, pero sei que as ideas que eu teño as comparten moitos dos meus colegas, e a idea que eu teño é que nós temos que abrir a nosa literatura ao mundo, e abrimos de dúas maneiras: facendo traducións, como logo probablemente Víctor contará, e a experiencia da súa editorial, e tratando de ser traducidos a outras linguas, pasando ou non pasando, digamos, polo filtro da lingua española ou do castelán. Para poñerles un exemplo, é dicir, eu participei neste proxecto que se chama a Constitución Europea en Verso, 52 poetas de toda Europa, entre os cales tiven a honra de compartir con Seamus Heaney, o Premio Nobel, e con Antonio Gamoneda, o Premio Cervantes, a coautoría deste libro. E este libro ten unha visión especial, porque ademais de ser 52 poetas dos 27 países que conforman a Unión Europea, tamén había poetas de outras culturas, e ten ademais a ventaxa de que inclúe moitas linguas que son minorizadas dentro do contexto europeo e que non son consideradas no mesmo nivel, son consideradas teóricamente ao mesmo nivel, pero na práctica non son consideradas ao mesmo nivel. A seguinte, por favor. Bueno, cando falo de travestismo e acupuntura, de que quero falar? Pois non o sei moi ben, pero quero falar probablemente da simulación, da idea de que vivimos nunha sociedade basicamente mimética, unha sociedade onde tratamos de, en todo momento, de perder as nosas propias características e facer o que é políticamente correcto, facer o que fan outros, seguir os movimentos que outros empezan, escribir na lingua que fala todo o mundo. Así, dentro de pouco, solamente haberá escritores en chinés, en bengalí, en español, en inglés, en ruso e en algunhas poucas máis linguas, porque o mercado non dará para absorber a expresión noutras linguas. E cando falo de colonialismo insidioso, que é o meu segundo punto, de que estou falando? Estou falando de toda a parafernalia mediática que leva a que nos convenzan de que un escritor, para triunfar, ten que escribir nunha lingua mayoritaria. Mentira interesada, mentira moi interesada. Para aqueles que son estudiosos da literatura, recordarlles, por exemplo, que no ano 1951 o Premio Nobel de Literatura foi dado a Halldór Laxness, un escritor islandés. Islandia ten 300.000 habitantes, que son os mesmos habitantes que ten a cidade de Vigo, que é galega. É dicir, non pode haber un Premio Nobel cunha lingua minoritaria. Falso. O que non pode haber é que, claro, esa lingua ten que ser accesible á Academia Sueca de alguna maneira. É dicir, ten que estar traducido a outras linguas. E se está dando no noso país, desgraciadamente, polo goberno que nos tocou sufrir, unha circunstancia que é o que eu veño a chamar lingüicidio. A base dese colonialismo insidioso que fai que nos convenzan a nós mesmos de que temos que escribir noutra lingua, de que temos que falar noutra lingua, acabamos creendo nós mesmos que temos que facelo. Acabamos emigrando como Caín cando matou a Abel. Caín matou a Abel, correu a refuxiarse á terra de Nod, a oeste do Edén. Nós vivimos no Edén, non temos por que irnos a refuxiar a Madrid, que é onde está o centro, teóricamente, da nosa cultura. O centro da nosa cultura está en nós mesmos. Nós non somos unha literatura periférica, nós somos unha literatura central para nós mesmos, que nos relacionamos co exterior, pero que seguimos mantendo as nosas raíces. Seguinte, por favor. Esta é unha pequena historia que ten que ver cunha visita cando tiña febre a un supermercado. E vou a ler, malamente se lee aí, pero bueno, leo por aquí, dice, manosear con cuidado.
Os libros teñen iso, que son, se os tratamos con violencia, sufren tanto que letras e palabras se dislocan e daquela mudan de lugar ordenándose distinto. Protexer da calor. O texto estaba en portugués originalmente. Pola esencia do propio material, a calor pode facer que muden de cor e que entren en combustión autónoma, desaparecendo as nosas vidas para alimentar a fogueira das vaidades. Conservar en local seco. E con gran tristeza que lembro a chegada daquele inverno cando choveu sen parar por 87 días en Acougo. A humidade omnipresente fixo que se desestructurasen as cubertas, que hinchasen os lombos, que apegasen as páxinas para despois, cando chegou a calor, mostrar os bandullos deformados. Despois de aberto, consumir brevemente. Só aqueles libros que se consumen sen poder erguer a ollada das páxinas teñen feliz predicamento nos lectores de masas, aqueles que mercan os libros nos supermercados. Estou só no supermercado, collo o paquete de galletas no andel e leo biscoitos fráxeis, manusear con coidado, protexer da calor e conservar en local seco. Despois de aberto, consumir brevemente. E comprou abraiado que veño de acordar dun soño ou dun delirio. A febre ten iso, miraxes e anamorfoses, fitas e derivacións. Acordo e penso no título daquel film. Por que falan de amor cando queren decir sexo? Penso tamén, para min propio, por que falan de libros cando que queren vender son bolachas. Seguinte, por favor. Xa casi para rematar, sacar unha cita do Hamlet que di así: But to my mind, I thought, I am a native here, and to the manner born, it is a custom more honor in the breach than in the observance. Eso ven para decir que un escritor non ten que escribir bonito, non ten que escribir coa non posibilidade de inventar verbas ou grafías, sen liberdade para modificar o ritmo pautado das frases ou a posición das partículas en cada frase. Ese exercicio para amanuenses, que repiten fórmulas estrictas, mas non debe ser a norma común entre os escritores. Eu, como coa miña formación científica, estou a favor de que os escritores teñen que utilizar o trinomio I máis D máis I. Teñen que investigar, teñen que desenvolver a súa arte, porque é unha arte, non para vender nos supermercados, é unha arte, a partir da tradición literaria propia. E teñen que innovar, teñen que crear palabras novas, teñen que crear estructuras novas, teñen que modificar, torcer e retorcer as frases, como facía, por exemplo, en castelán, Julio Cortázar. E xa para rematar, simplemente dúas citas. O ecosistema, unha cita de Hutchinson, un dos ecólogos máis importantes do século XX. O ecosistema é un hipervolume con n dimensións, é dicir, todas as dimensións, todas as relacións que existen dentro do ecosistema son tan importantes para o ecosistema, todas e cada unha delas, que non existen relacións minoritarias e mayoritarias, non existen comportamentos sexuais mayoritarios e minoritarios, non existen comportamentos na hora de comensalismo ou de outros tipos de asociación entre organismos que sean distintos ou menores para a importancia de biodiversidade e do sistema. Finalmente, coller unha frase da escritora poeta finesa Saila Susiluto, que di: I took the language that nobody wanted. Eu collín e así escribo na lingua que ninguén quería, que era na lingua que escribía no seu tempo Rosalía de Castro. E por hoxe nada máis. Espero que a partir de aquí teñan outra idea do que é a diversidade e a partir de aquí teñan tamén un respeto para os nosos escritores e a nosa cultura. Moitas gracias.